antes, de verdad. Porque, ¿dónde estamos? Estamos en Arbo, estamos a pé de esta colosal caída de auga, cos días de chuva, aunque non foi moito, o que choveu, ves así, con esplendor, pero un día de chuva abundante, ainda é moito máis ancha, verdade? Esta caída de auga é coñecida como Fervenza do Abó. E anque hoxe o tempo non acompaña, e sabedes que fai un frío que pela, e chove, augas abaixo, hai quilómetro e pico de río, metido nun bosque curioso, bonito, e varios conxuntos, algúns con arquitectura singular, que prometo, dentro duns días, cando o tiempo me dure un pouquinho, vir, e xa sabedes, despois en xoanarcolavella.com, vedes máis da fervenza do Abó. Hala, ata logo.